da reunión é a coordinación policial da loita contra o lume para esta temporada, que abrangue do 1 de xullo ao 30 de setembro. É unha xuntanza de todos os operativos, medio rural, servicio de extinción, forza do corpo de seguridade, para un pouco planificar a campaña. Organizar o plan de vigilancia, os puntos de videocámaras, tamén planificar toda a estrutura, confiar en que teñamos unha temporada tranquila e, en caso contrario, estar preparados para poder actuar e combatir o lume. Fixemos tamén hai uns días da situación 2, que pode afectar as poboación ou as persoas, indicar tamén a posta en marcha pronto da base aérea de Verín o Imbra, tamén para un punto de apoio. Nesta campaña? Nesta campaña pode estar xa operativa. Estamos a punto de poñela en funcionamento. Mais tamén a base de helicópteros San Xoán de Río, son motobombas que tamén se incorporaron novas, cual temos unha disposición de medios importante. As motobombas están integrando novas tecnoloxías con elementos de tablets, móviles, aplicacións informáticas, para ter en tempo real a localización de cada unha delas cando hai un lume. Temos unha imaxe de onde está cada equipo, co cual depois é máis eficaz para distribuir os que nos poidan vir. O sea que é un pouco poñernos aí que a falar entre nós para coordinarnos e traballar conxuntamente. Algún escenario ou punto concreto que exija especial coordinación para este ano? Algo que teñades aí en mente? Alguna novedade en canto a eso? As novedades, pois hai tamén unhas máquinas hidrostáticas que teñen, digamos, un componente dual, porque valen para desbrozar e valen para actuar contra o lume, fan incluso como unha especie de pantalla de protección, porque claro, estamos detectando que os últimos lumes de nivel 6 pois son lumes cunha complicación que, digamos, poden supoñer un risco, o cual tamén se está actuando con novos equipamentos, incluso en I+D+I galego, para combatilos. E outra máis, este ano vese moito, que somos un pouco de pueblo, moita maleza máis que outros anos polo moito que leva chovido durante meses. Non sei iso si preocupa especialmente ou... Claro, este ano as circunstancias, por un lado, son favorables, por cual ter máis humidade minimízase evidentemente o risco dos incendios, pero por ten a outra cara de que aumentou a biomasa combustible, co cual seguimos no traballo de desbroce, de que se cumplan cas franxas, pero si é certo que somos do pueblo, desbrozamos e os 15 días hai que volver a desbrozar. O sea que é outra cara da moeda, pero estamos a traballar en todos os frentes.